Esta reforma dunha edificación nas inmediacións da igrexa parroquial de Abanqueiro está a levantar o malestar entre os veciños e residentes na zona. Din que se trata dun antigo alboio convertido en vivenda, o que agora se lle está a dar unha altura, polo que dubidan de que conste dos correspondentes permisos, especialmente co de patrimonio, pola súa proximidade ao conxunto histórico da igrexa e o cemiterio. Hai 3 meses presentaron un escrito no Concello solicitando información sobre a licenza, pero aínda non tiveron resposta formal, aínda que oralmente lle trasladaron que conta cos permisos en regra. Unha información que confirmou esta mañá o propio concelleiro de Urbanismo, José Luis Ruiz, quen indicou que a obra conta con licenza municipal e os permisos sectoriais correspondentes. As obras, unha vez que comenzaron, é porque teñen todos os informes técnicos que teñen que ter. Repito, primeiro os de patrimonio, que son bastante exigentes, como non podía ser de outra maneira, polo enclave onde está ubicada esta construcción, e unha vez tendo os de patrimonio, empezou o Concello a revisar que cumplir o resto de normativa de aplicación que ten que cumplir. Nos entendemos o malestar da veciñanza, pero hai que decirlle á veciñanza que así como teñen os deberes que teñen que cumplir á hora de facer unha obra destas características, teñen tamén a potestade de poder facela se queren e se cumplen a normativa de aplicación, non? Así como teñen deberes, teñen dereitos tamén, e os veciños teñen que sabelo. Cada un de nós pode ter a nosa apreciación personal sobre a obra que se está a cometer, pero non temos que obviar que eles teñen os seus dereitos tamén. E unha vez que cumplen a legislación e a normativa que teñen que cumplir, o Concello de Boiro non é quen para impedir que estes promotores leven a cabo a obra que están a levar. Segundo explicou o propio edil, ante a preocupación que a obra suscitou entre a veciñanza, o Concello está a ser minucioso co control da actuación para que o promotor cumpra escrupulosamente coa legalidade urbanística vixente. E máis, coñecedores como somos da preocupación que hai pola veciñanza, eu trasladeille directamente ao Departamento de Urbanismo do que eu son concelleiro unha vigilancia un pouco máis exhaustiva de como se están levando a cabo as obras, de como se están levando a cabo e de como se van a rematar, e o promotor sabe xa perfectamente de que as obras se teñen que adaptar aos permisos e ás licencias que solicitou no seu día, e estamos facendo un seguimento da obra e vámoslo facer hasta ao final. Os veciños para iso que non teñen que ter ningún tipo de duda sobre cal é a actuación do Concello. Ahora ben, o Concello pode chegar ás onde pode chegar, e os informes que el ten, os informes técnicos que ten, lle autorizan a facer as obras, nós desde aquí non podemos facer máis que permitirlle que es leva a cabo, ainda que non lle guste a parte da veciñanza, como somos coñecedores que está a pasar.